O BNG insistiu en Ribeira na importancia das vindeiras eleccións do 23 de xullo. A portavoz nacional Ana Pontón sinalou que Galicia xógase moito nelas para seguir sendo importante en Madrid. De aí que insistira no valor dobre do voto ao BNG. Se todas as persoas que confiaron en nós nas pasadas eleccións galegas ou que confiaron en nós nas pasadas municipais volven facelo nestas eleccións xerais, Galiza terá un grupo galego forte que defenderá os seus intereses, que fará que os nosos problemas deixen de estar de últimos na lista, porque así é como ven a Galiza as forzas estatais como a última carta da baralla. E nós non queremos nada que sexa máis que ninguén, pero que tampouco aceptamos é que nos traten como cidadáns de segunda. Por iso, este 23 de xullo hai que votar pola dignidade e polo futuro deste país. Pontón facía estas declaracións durante un acto político no que tamén participaron o alcalde Luís Pérez Barral e os candidatos pola Coruña Rosana Pérez e Néstor Rego. Este último aludiu a que a súa formación volverá a ser exixente no Congreso para colocar os temas que realmente preocupan os galegos, como xa fixeron coa rebaixa das peaxes da AP9 e a consecución de máis de 2.000 millóns de euros en investimentos. Que os problemas de Galiza e as solucións que precisan eses problemas non están nin no bloque de Pedro Sánchez, nin no bloque de Feixóo. Puidemos comprobalo nese debate. E máis, creo que podemos afirmar que na Galiza, se alguén gañou ese debate, foi o bloque nacionalista galego, precisamente porque nos deron a razón, porque cada vez hai máis persoas que ven claro que se queren que Galiza avance, que se queren que melloren os investimentos, que se queren que teñamos mellores infraestructuras, que teñamos un ferrocarril á altura do século XXI, que se queren un sector pesqueiro forte e con capacidade para seguir medrando, que se queren ter unha industria que se recupere desa crise xa cronificada que leva un montón de anos, que se queren ter máis e mellores políticas sociais, que se queren avanzar en dereitos e en democracia, só poden confiar no bloque nacionalista galego.